E cando se está a piques de cumplir o centenario do falecemento de Emilia Pardo Bazán, a Editorial Alvarellos eh, traenos El Peregrino e outras historias de Compostela. Eh, unha edición na que o catedrático José Manuel González Herrán, que é un dos especialistas en Emilia Pardo Bazán, eh, fixo unha selección, e eh, recolleu tres historias da escritora, son, creo que, dez contos, dous relatos curtos e o comezo dunha novela que quedou inconclusa, e, nas que Santiago é o protagonista unhas veces de xeito máis visible e outras veces de xeito un pouco máis desapercibido, pero é dicir, non nombra directamente a Santiago, pero si non mea sitios pois, como a Igrexa das Ánimas ou a Praza do Pan, nas que se ve claramente que transcorren a Santiago. E é que Santiago foi xunto a Coruña, Madrid e París, os lugares preferidos de Pardo Bazán, tanto a, a nivel vital como a nivel literario. Non? E, de feito, a obra comeza pois, con un poema que Pardo Bazán escribiu no 1866, cando tiña 15 anos e que se titula a Santiago, precisamente porque la viña de pasar uns días aquí e digamos que un xeito de de despedirse da cidade, pois escribiu ese poema. Así que eh coñecer un pouco tamén a, a a o o cariño que que Pardo Bazán lle tiña a Santiago a través destes relatos.